e que en moitos sitios se presentan como, bueno, porque isto, hai que facer aquí isto, que fan os alemáns, e que fan... Non. Quer dizer, isto aquí fíxose sempre, non? Que pasa que, bueno, co paso do tempo chegou outro tipo de materiais e outro tipo de residuos ás nosas casas que antes non había, non? É dicir, na casa da miña sogra, na casa vella, a veces hai esa ventana e ali en riba do tellado do pendello de abaixo pois hai unha maquinilla de afeitar, porque é onde se tiraban as cousas, porque sempre se tirou así, só que claro, o que se tiraba antes se acababa descompoñendo e algunhas cousas non. Entón, bueno, o modelo que hai agora de lixo, pois, de xestión das basuras, pois efectivamente, en moitos lugares trae moitos problemas, non? Entón, un problema que ten fácil solución, porque aparte, esos galegos e as galegas a levamos facendo moi ben dende sempre, é xestionar a parte máis grande que aí está dibuixada en marrón. Si eso é todo o que hai nunha bolsa de lixo, orgánico, papel de cartón, latas, vidrio, etc., casi a mitad